Rosa, eh, coméntanos un pouco o que pretendes reflexar no teu primeiro libro de poesía, eh, Vestíbulo de devastación. Que ideas queres transmitir? Bueno, pois neste libro pretendía eh transmitir unha mensaxe de de diferencia, é dicir eh non permitir sempre que o sistema nos esmague, non? É un pouco iso e afrontar os os medos os medos que nos atormentan a todos. Non? Eu lembro a Pavese, un escritor que dicía que o mellor xeito de enfrentarse, enfrentarse, ao abismo é miralo, eh, ven e baixar a él. Non? Pois é un pouco iso, unha vía xa interior. Nel, faz moitas veces alusión ás palabras ao saico e a bailariña. Nos, quer, nos concretarías que pretendes reflexar con estas palabras? Bueno, eh eh o mosaico é unha metáfora do sistema, no? Un sistema que parece que ten todo claro de como debe ser, como debemos actuar, como debemos vivir. Entón eh a bailarina intenta a través dunha danza, dun baile liberarse de esa presión que a esmaga, non? É un xeito de liberación ese mesmo baile. É o mosaico E o mosaico, pois, como che dicía, é a metáfora do sistema que ata fegante, que ás veces eh se crean expectativas que non se poden cumprir e as persoas pois eh a, sufren a, por iso, non? E pareceme insusto. É difícil ser poeta nun mundo tan prosaico como o actual. Bueno, ser poeta, se si un sente a poesía dentro, non é o difícil. O difícil é pois, que a xente lea a poesía, eso é o máis difícil, non? Pero o selo, se si o sintes, se si te gusta, se si tens unha boa, boas lecturas de poesía, pois tampouco é imposible. Cales serían os teus autores de referencia? Que libros tens na, na mesilla de noite? Bueno, a min gustáme un pouco todo, non? Eh narrativa, prosa, teatro. Entón, bueno, en poesía eh pois hai moitos, non? Eh gustáme moito Alejandra Pizarnik, que é unha escritora eh en feminino tamén, non? Eh Silvia Plath. Eh tamén poetas homes de, por exemplo, pois Neruda é un poeta que me gusta moito, eh, Miguel Hernández, bueno, todos os clásicos, claro. E eh, despois eh, poetas novos que hai agora e que están a sair tamén moito, me gustan, pois, eh, non sei, a ver, un nome... Bueno, Yolanda Castaño, por exemplo, porque fixo limiar, pois é evidente que me gusta, pero hai moitas poetas, non? Estivaliz Espinosa, María do Cebreiro, Olga Novo, Lucía Aldao, María Aldado, creo que son moi boas poetas. É necesaria a poesía? Bueno, eu creo que é boa a poesía e que contribúe a alimentar un pouco o espírito, non? que ás veces estamos moi mediatizados polo concreto, non Polos, polo material, e permítenos un pouco sair diso, non eh, atoparnos ao millor nos mesmos dentro dun poemario de outra persoa que fala de algo que en algún momento nos preocupou ou nos preocupa. ¿no? Tes pensado trasladarte á narrativa, facer algo en narrativa, algún proxecto? Bueno, algo hai, pero así prefiro esperar un pouco antes de falar disso, pero sí, gustame moito tamén. Ti tamén escribes columnas no, no diario La Región. Eh, eh, tes hai que cambiar moito o chip para pasar da poesía ás a, a as columnistas. Eh? Si, sí, eu creo que claro, é unha cousa diferente, non? Un artigo eu non pretendo ser xornalista, porque para eso xa están os xornalistas, e os hai moi vos. é eh? unha columna de opinión, eu transmito o que eu penso e procuro facelo pois eh con con honestidade, sinceridade, e creo que é totalmente diferente, non? Que é máis concreto, entón, hai que deixarse un pouco de andar no aire e cingirse ao, aos feitos e eh? e as as realidades, non?